Imos cos deportes. Falamos de fútbol en terceira división con resultados desiguais para os equipos da comarca. Malia que o Boiro saiu ao campo con decisión para xagar coa Ourense, non foi quen de quedarse cos tres puntos neste partido. As imprecisións fixeron mella no resultado. O Boiro perdeu por unha tres ante o Ourense, un partido que comezaba con dominio do equipo visitante. Abriu o marcador Ourense grazas a un gol de Pablo Nogueiras no minuto 25 e no 40 tamén Pablo Nogueiras anotaba o 0-2. Na segunda parte o Boiro recortou distancias con un gol de Llavé. Renan Zanelli no minuto 88 anotaba o definitivo 1-3. O Boiro está décimo na clasificación con 48 puntos. Desputará o seu próximo encontro con Egreira. Mellor resultado obtivo Noia que venceu por 0 a 4 o Barbadas, partidazo o disputado en San Lázaro entre Noia e o Barbadas. Abría a lata Juanjo no minuto 12 anotando 1 a 0 tras un centro de Llón. Tras varias ocasións para ambos equipos, as máis destacadas ao comezo do partido para Hugo e Vendaña marcharían o descanso co 1 a 0 no marcador. A volta de vestiarios non sería ao minuto 78 cando Noia subía ao marcador, tanto de Nando, o 0 a 3, chegaba no minuto 89, obra de Rubén, e Dani Conde faría o propio no minuto 90 co cuarto e último gol da tarde. O Noia está 19 no con 26 puntos, o seu próximo partido será co Compostela.